Ola, boa tarde, benvidas e benvidos. Para nós é un prazer facer estas presentacións do ciclo Monumenta e nada, durante 20 minutos vou facervos unha pequena aproximación ao que é Monumenta, pero vou procurar que sexa, por aquelo de aproveitar o tempo entre todos, de que sexa unha exposición didáctica e, sobre todo, que vos transmita unha experiencia, non? Que haxa unha relación, neste caso, entre vos e nós, e, bueno, contarvos pantalla completa. E que este é o problema sempre da diferentes plataformas. Bueno, dicíavos que o que me gustaría é transmitirvos unha experiencia, non somente falarvos do que é o ciclo Monumenta, senón como naceu e, sobre todo, o itinerario, o camiño que seguimos ata chegar aquí, non? Ata chegar a esta cuarta edición. E, bueno, analizar esa experimentación que eu creo que nunca debe de faltar na xestión cultural, non? Ter unha idea e buscar a forma de planificar esa idea e, sobre todo, de plasmala física e materialmente. E, bueno, ao mesmo tempo, se tendes algunha necesidade de algunha pregunta, pois, con moito gusto, podes interrumpir ou, aínda que despois haxa un turno de preguntas. Ben, aí estamos. Ben, cando nos Monumenta, en primeiro lugar, hai que dicir que é un ciclo organizado pola Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, e a iniciativa é deles, saiu deles, e o que fixo foi chamarnos a nós, e dende o primeiro momento, conforme a unha serie de indicacións, nos procuramos darlle ao ciclo certa transversalidade, non? É dicir, a mellor forma de poñer en valor as cousas é sempre promocionalas, difundilas e traballalas de forma horizontal, non? Que sexan moitas as persoas que participen e que sexan moitos os equipos que aporten ideas, non? Eso tiñámolo claro. O que ocorre é que ese ano, no ano 2013, cando naceu Monumenta, nos estábamos implicados exactamente en 3 proxectos. Un deles acababa de finalizar, que é este proxecto que temos aquí, que foi un traballo de 2 anos a nivel europeo con diferentes socios que se chamou Patrimonio Acústico Europeo. E dentro desta experiencia, nese ano 2013, rematou a presentación en Galicia e aí fixemos unha serie de intervencións arredor do patrimonio inmaterial. En Vigo estábamos co Festival Sinsal, que todavía continuamos, e tamén arredor desas datas, justamente en decembro do ano 2013, estábamos facendo unha serie de paseos narrados e sonoros con música e, sobre todo, con diversos participantes, historiadores, xornalistas, cronistas sociais. E recordo que eses paseos foran arredor dos primeiros espazos culturais que houbo no Vigo contemporáneo, dende finais do século XIX. E foron experiencias, a verdade, didácticas moi bonitas. E esta foto grande que temos aquí, que, si tal, podemos aproveitar para ver un pequeno vídeo, se é que me linkea a web, se non pasa nada. Igual exportalo de formatos perdeu o link. Bueno, isto foi un proxecto que fixemos tamén durante o ano 2013. Igual exportalo, os links caeron, non pasa nada. Que se chamou Música en Branco e que fixemos na cidade da Coruña, exactamente na zona da Agra do Orzán, que é unha zona moi especial, cunha densidade de población moi grande, das máis altas de España, e nos fixemos un traballo de xestión cultural ao arredor da memoria musical. Entón, o que estamos a ver na foto, pois é unha intervención dentro do barrio, pero en concreto dentro dunha parte do barrio, e isto foi unha experiencia que lle chamamos barriografías, non?
e que sintetiza moi ben algunhas das ideas de Monumenta, non? Traballar cara a cara coas veciñas e veciños, coas persoas, implicalas dentro da formación e a difusión do patrimonio, que é a mellor forma de contar as cousas, e despois comprobaremos como efectivamente esta fórmula, a diferencia de estar, por exemplo, aquí nunha mesa sentado falando, sí que establece maior complicidade entre a parte que conta, que narra, e a parte que escoita. De feito, finalmente, sempre hai persoas do público que participan de forma indirecta. Bueno, estes son os antecedentes. Entón, nos no ano 2013 recibimos a chamada da Consellería para preparar un ciclo de charlas e de intervencións arredor do patrimonio. Tiñamos un total de 10 intervencións, que eu ves aquí con letra pequena, pois entre outras temos a Catedral de Tui, o Santuario da Angustia en Betanzos, a Igrexa de Santa María da Armenteira, etcétera, etcétera. E dentro deste ciclo habería que cumplir dúas partes. Unha parte de representación, que case sempre remataba cun concerto, e unha parte de divulgación que debíamos facer especialmente con públicos infantís, unha parte didáctica. Entón, en canto rematamos esa reunión, o primeiro que fixemos foi chamar a unha parte especializada en didáctica, sobre todo en didáctica ao arredor do patrimonio, da arqueoloxía e da historia, e aquí foi cando entrou xa a divulgación, que despois Ana e Belén vos poderá contar algunha cousa máis. Ben, cando nos analizamos como xestores culturais con certa experiencia o que tiñamos que facer, como viñamos xa de certos fracasos sonados, por exemplo, recordo un vai de camiño do Xacobeo, fai moitos anos, onde había que facer determinadas intervencións musicais en diferentes vilas de Galicia, e para nós foi unha experiencia moi frustrante porque eran producións moi caras e de repente era chegar un pobo, ter todo un día de montaxe e finalmente pola noite ver que todo aquilo soamente era para 50 ou 100 persoas porque o público ou ben non se enteraba ou ben estaba noutra dinámica ou noutra rutina, non quisemos comprobar, non quisemos provocar os mesmos erros que tiñamos desa experiencia. Entón, unha vez que saímos da Consellería coa imaxe do que eles nos pedían hacia este ciclo, nos evidentemente o primeiro que pensamos foi en aquelas pautas ou aquelas características moi concretas, moi específicas do que se nos está a pedir. Atopámonos co que a maior parte das localizacións eran en contornas rurais moi dispersas, ademais tiñamos moi pouco tempo para traballar, tiñamos solamente un mes nesa primeira edición, e cando fomos a visitar as igrexas e os diferentes edificios e templos, atopámonos con que había moitas dificultades nos accesos, na produción técnica, cuadros eléctricos de fai 60 anos que non se revisaban, etcétera, etcétera. E despois este último punto que, bueno, quixen contextualizalo aquí e aí o deixo, pero que algún día o mellor do Consello da Cultura Galega haberá que tratar, e son as diferencias políticas entre administracións que sufrimos directamente as persoas que traballamos de forma autónoma na xestión cultural. De repente atoparnos con que chegamos a un concello, que o concello non é da mesma cor que a administración da Xunta, ou que de repente aparece a Diputación que non sei que, ou que lle vas a pedir unha axuda a esta outra persoa e din que con eses non quere traballar, etcétera, etcétera. Bueno, simplemente un apuntamento, pero que é unha dificultade viva dentro da xestión cultural. Ben, fixemos a programación de Monumenta 2013 e, bueno, sacamos unha serie de conclusións. Como vos comentaba antes, a primeira das conclusións foi que antes de iniciar calquera actividade en calquera parte, sexa de Galicia ou do resto do mundo, necesitas dialogar coas persoas. Isto é unha regla de tres directa, porque senón aparece o efecto paracaidista. O efecto paracaidista é cando aterrizas nunha vila calquera, nunha institución calquera, nun museo, nun centro, etcétera, e ninguén te coñece. Entón, a mellor forma de integrar
os primeiros asentes dentro dunha actividade cultural é sempre poñela en diálogo con eses propios asentes que ocupan o territorio, porque non lembremos que nós estamos de paso. Nós estamos nunha igrexa, ou estamos nun castelo, ou estamos nun museo, un día, X horas. Eles son dali, están ali. Entón, para nós este é unha primeira lección imprescindible. Contacto cos concellos, contacto cos colectivos sociais e os SAIs, e como estamos a traballar en espazos religiosos, pois contactos cos párrocos, entre outras cousas, porque eran os que tiñan as chaves. Ou se non son eles, son as persoas que están ao seu cargo. Ben, en relación ás actividades pedagóxicas, foi bastante complicado, despois falará Ana Belén un pouco deses resultados. O primeiro que comprobamos foi que moitas das actividades pedagóxicas non se podían facer nos colexios porque eran en fin de semana, e en fin de semana moitos dos nenos e nenas teñen actividades deportivas. Entón tivemos que ir a buscar directamente os nenos ali onde estaban concentrados, e este non era o mellor sitio, especialmente nos povos, que na catequese. Co que eso significa, evidentemente, pero nós tiñamos un traballo que realizar e fomos a buscar os nenos en onde estaban. Por outra parte, sí, tamén atopamos que para traballar as actividades pedagóxicas cos colexios necesitas un ano, non un mes, porque o calendario escolar deles vai a un ritmo totalmente diferente ao noso. Por lo tanto, se queres integrar calquera actividade pedagóxica nos públicos de primaria e secundaria, necesitas ter os primeiros contactos cos colexios como mínimo un ano antes. O curso empeza en setembro e en setembro faise a planificación de todas as actividades paralelas que teñen os nenos e nenas. E, por outra parte, outras conclusións que sacamos é que para asegurar certa participación dos veciños e veciñas nas actividades é imprescindible tomar unha serie de notas. A poder ser, engadir as entes locais dentro do que é a participación da actividade, coñecer o calendario local, outro dos grandes erros que cometemos. Nos atopámonos nunha actividade que nos coincidía coa matanza do porco e tivemos que mudar toda a actividade, porque non iba a haber ninguén. Porque aí son aspectos sociais do propio ritmo das comunidades, dos povos, que tes que respetar. E tes que adaptarte ti a eles, non eles a ti. A poder ser, sempre que se implemente unha actividade, inda que sexa unha actividade recreativa, que sexa accesible, o máis accesible a todos os públicos. Aquí tamén cometemos algún erro. Lembro agora unha intervención, creo que foi en Toén, onde levamos a igrexa, bueno, unha proposta excesivamente contemporánea de música clásica e, en fin, que non foi bo. Non foi bo porque, evidentemente, as persoas hai que situalas no seu contexto e os artistas tamén. Ben, por dar dous exemplos, para non estenderme demasiado, porque senón empezo a liarme, dous exemplos desa primeira edición que nós dixemos, bueno, por aquí temos que ir. O primeiro deles foi no Santuario da Angustia en Betanzos, onde fixemos unha homenaxe ás cigarreiras da Coruña. En realidade, non solamente tiñamos que facer unha intervención de difusión do patrimonio da restauración que se realizara no Santuario da Angustia en Betanzos, pero nós, facendo un pequeno traballo de investigación, chegamos a un estudo que realizara Alfredo Erias, que é o director do Museo de Betanzos, sobre a romería e a peregrinación das cigarreiras da Coruña unha vez ao ano á igrexa de Betanzos. Entón, o que fixemos foi recuperar con certas persoas, baixamos na estación de Infesta, que é Infesta, chamase, sí, que é unha estación que queda nas aforas de Betanzos. Fixemos o percorrido tradicional que facían as cigarreiras, levamos un gaiteiro que, ademais de ser moi coñecido por participar en Gadis, como Pepe Temprano, ten unha relación moi directa co que é a fábrica das cigarreiras, e convidamos a un experto que controlaba e coñecía perfectamente esa historia, ademais de outros valores do patrimonio, como Alfredo Erias. Fixemos toda esa andaina, ese camiño cos gaiteiros, as veciñas e os veciños, facendo pequenas paradas, con música en directo e algunhas explicacións moi breves, e despois rematamos ás 18 horas
cun faladoiro entre todas e todos os participantes, os veciños, e despois o concerto que era a segunda condición que deberíamos cumplir dentro deste ciclo, non? Neste caso, un concerto con Pedro Lamas e Xosé Lois Romero. Aquí, como non podemos engadir as actividades, os obradoiros pedagóxicos pola tarde, o que fixemos foi ir pola mañá, adaptarnos ao ritmo, neste caso dos públicos infantís, e dar o obradoiro pola mañá non na igrexa, senón no centro da vila, para que vaiades comprobando certa flexibilidade entre aquilo que planificas e aquilo que podes facer finalmente. O segundo exemplo que quedamos especialmente contentos e que foi unha idea importada de Música en Branco da Coruña, e que nos chamábamos Música en Branco Barriografía, foi a intervención na igrexa de Santa María de Nogueira de Miño. Nós, cando estivemos ali, no ano 2013, solamente estaba restaurado un dos muros. Se non coñecedes esta igrexa, mañá mesmo xa podedes empezar a plantexar coñecela, porque é unha das enormes maravillas que temos no país. Asombrosa, e a máis agora creo que xa está rematada toda a restauración ou queda parte das pinturas, non? Falta o presbiterio. Bueno, aquí o que fixemos foi un encontro con veciñas e veciños. Aquí sí integramos os obradoiros, porque había esa posibilidade. Cando comprobamos que a igrexa quedaba 15 kilómetros aproximadamente de Chantada, o primeiro que fixemos foi, bueno, para traer xente aquí, que mellor que chamar unha coral. E que coral? Pois a coral de Chantada. Entón, a coral de Chantada, entre todos os que eles son, máis todos os familiares que van con eles, tiñamos a igrexa chea, non? Que eso era o que buscábamos. Ademais, daba a casualidade que o convidado, narrador especial para esta intervención era Xurxo Souto. Xurxo Souto é un gran fan de Andrés do Barro, e resulta que a coral de Chantada colaborara con Andrés do Barro en varios discos. Entón, tiñamos toda a estructura, non? Todo o armazón perfectamente integrado, e a intervención desa tarde pois foi unha primeira introducción das restauracións con Yolanda Gómez, a restauradora, unha segunda intervención con outros dos grandes mestres e historiadores que hai na zona, como Xosé Lois García, que falou non somente destas pinturas, sino en todas as pinturas da Ribeira Sacra, con un fermoso libro moi pequeno onde ten recollido un estudo modesto, pero moi completo. E acabamos falando da coral polifónica de Chantada, e fixadevos que houve un momento onde se xenerou moitísima tensión, porque as persoas neste tipo de formatos de difusión de patrimonio están tan integradas que empezaron a entrar en contradicción entre o que era o actual director da coral e un músico da coral falando da historia da propia coral. Entón, se xenerou aí que nós documentamos todas as intervencións, para nós era un material histórico moi importante, non? E aquí debaixo hai un link que pon crónica posterior, que isto é algo que facemos se temos orzamentos. Non o podemos facer en todas as andainas, pero sí en algunhas, e é coller toda a documentación que nos generamos en audio, enviarlla especialmente un xornalista que teña facilidade para contar e resumir as experiencias, e este xornalista fixonos unha crónica posterior da experiencia aquí en Nogueira de Miño, moi bonita, que podedes ver nese link ou ben na página web. Ben, remata o Monumenta 2013, continuamos con Monumenta 2014 e hai unha serie de cambios, de evolucións, non? Os primeiros cambios que se dan son as datas. Pasamos de celebrar Monumenta a finais do ano 2013, entre novembro e decembro, a facelo no 2014 entre maio e xuño, ata xullo, creo que foi, ata a primeira semana. Tamén hai unha transformación das actividades pedagóxicas, porque como conclusión da primeira edición de Monumenta sacamos que era moi difícil integrar as actividades pedagóxicas nos públicos infantís. Entón, directamente, nesta oportunidade, en vez de facer obradoiros, o que se fixo foi falar con profesores enrollados dentro de cada unha das escolas dos povos
e que eles fixeran as actividades pedagóxicas, especialmente audiovisuales, arredor do edificio que nós íbamos a contar e divulgar nesa edición. Na programación tamén houve maior diversidade, non eran todas igrexas, nesta vez había algún castelo, castros, parques arqueolóxicos, etcétera, etcétera. Grazas ao tempo, o que fixemos foi máis saídas de campo, non traballar tanto en interior de edificios, e neste caso, pois de 10 actividades, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tiveron algunha relación co exterior. E, ademais de facer determinadas actividades de representación, sobre todo ligadas á música, empezamos a engadir artes escénicas, sobre todo pequeno formato de teatro, mimo, etc. Ben, as conclusións da programación de Monumento 2014 que nos sacamos cada vez que facemos a memoria do ciclo foron as seguintes. Había unha parte lúdica, unha parte de representación que todavía entraba en contradicción con outros festivais ou ciclos organizados pola propia administración, co cal estábamos establecendo unha duplicidade, non? Casi de ciclos. Neste caso, moitas das actividades que nos facíamos, sobre todo polos participantes que finalmente tocaban, tiña moito que ver, pois, por exemplo, con espazos sonoros, que é outro ciclo da Consellería de Cultura, ou determinadas actividades do Xacobeo, quero lembrar agora mesmo pois, o que se fixo nestes últimos anos ao redor do Camiño de San Francisco de Asís, que basicamente, conceptualmente, siguen o mesmo principio, levar música, que pode ser sacra ou non, a espazos de certo interés histórico. Por outro lado, outra das conclusións que sacamos é que dentro dun orzamento máis do 75% se nos marchaba para a produción dos eventos musicais, entre o que é o caché e o orzamento dos grupos máis a produción técnica, co cal nos quedaba moi pouca porcentaxe dese orzamento para a divulgación e difusión do patrimonio. Aí empezamos a ter en conta como o público responde de forma diferente entre unha actividade en interior onde o público adopta unha actitude pasiva a unha actividade exterior onde o público se nota, síntese como máis libre, como máis integrado e como máis lúdica e máis informal, non tan oficial, non se establece unha barreira tan directa como a que nós temos aquí nestes momentos. E, por suposto, empezas a darte conta de que ese outro camiño informal de relación co territorio ten maiores posibilidades para a divulgación e a promoción. Ben, dous exemplos neste caso rápidos de Monumenta 2014. Castelo de Tobar, Lourenzá, Lugo, domingo 28 de xuño. Aquí, nesa tendes que pensar, nós temos a localización do edificio. Primeiro paso, vamos a falar coas administracións. O noso primeiro contacto aí foi coa alcaldesa daquela e de repente atopas unha persona entusiasta coa actividade. E cando atopas dentro da administración unha persoa que se entusiasma coa actividade, xa casi ti como xestor tes que empezar a poñer como un freo, non? Dicir, bueno, isto podemos facelo, isto igual non, isto aquí, isto tal. De tal feito que, gracias ao entusiasmo da alcaldesa e bueno, noso interés por experimentar determinadas formas de difusión do patrimonio, acabamos integrando a nosa actividade nunha romaría con máis de 300 persoas, onde houbo pois desde unha especie de carreira de bicis, pasando por unha degustación co cociñeiro Iago Castrillón, que ten o restaurante aquí en Santiago, recuperando un prato de fabas con callos desa zona, e rematamos tamén, bueno, tivemos, por suposto, unha guía polo castelo e rematamos con teatro. Esta actividade rematamos con teatro. Podedes darvos conta da dimensión que ten, unha actividade seria, ríxida, estricta, aí como moi abigarrada
de promoción e difusión do patrimonio, de repente atópase totalmente integrada nunha romaría con 300 persoas, non? Para nós iso é un valor fundamental. Ter a capacidade transversal de chegar a máis xente, ainda que técnicamente o que vayas a contar sexa de menor calidade. Pero como entendemos que o 90% da cidadanía ou o 95% non son nin arqueólogos, nin historiadores ou teñen vinculación co patrimonio, o importante é que canto mellor transmitas esa mensaxe a máis xente, pois os resultados serán máis positivos. O segundo exemplo dese monumento de 2014 foi en Melide, na igrexa de Santa María de Melide. Aquí partimos de San Roque, onde está o famoso cruceiro de San Roque, ata chegar á igrexa, aproximadamente 1 quilómetro e medio, e o que fixemos co historiador local Xosé Manuel Broz, que máis, cunha orquesta, un grupo de gaiteiros, creo que eran, non sei se está por aquí o nome, Trécola, creo que eran. Sí, Trécolas. Fixemos un paseo con eles, facendo determinadas paradas ao arredor do casco histórico de Melide, visitamos tamén varios talleres, e finalmente paramos na igrexa fixemos a presentación dos alumnos do colexio, que tiña que facer o traballo audiovisual sobre a restauración, e finalizamos con un concerto, neste caso un concerto era un trío, Pedro Pascual, Pierrot e Gema Pérez. Ben, podedes comprobar como nós temos un edificio, facemos unha pequena investigación alrededor dese edificio, empezamos a incorporar as xentes, empezamos a implicar especialmente aquelas persoas máis próximas ao edificio, insisto unha vez máis, o párroco fundamental, técnico de cultura se existe no concello, ou se non alcalde, alcaldesa, concelleiro, concelleira, e a partir de aí, nun diálogo horizontal, que te parece isto, pareceche ben que participe esta persoa, que vai esta outra, a que hora podemos facelo, que día, xurde a actividade. Esa é a filosofía de Monumenta. Ben, chegamos ao 2015. En 2015 atopámonos con un recorte moi grande, onde pasamos de 10 actividades a 4, e continuábamos coas mesmas, bueno, un pouco cos mesmos acertos e os mesmos erros. En relación ao 2014, a evolución do programa foi cara un novo cambio de datas, pasamos de maio, xuño a agosto, setembro. Como vos dicía, houve un recorte da programación moi forte. Desapareceron as actividades pedagóxicas, porque xa non había recursos, era imposible. O que fixemos foi, nesas 4 intervencións, que remataban igualmente con música, sin embargo, tiña que haber unha parte didáctica no exterior. Aí xa dimos case o paso definitivo a traballar máis no exterior co interior, entre outras cousas porque o tempo tamén o permitía. E fomos convidando a máis técnicos especialistas dentro da parte divulgativa. O que antes eran, sobre todo, historiadores, arqueólogos, pois agora xa participaban urbanistas, xeógrafos, expertos en arte contemporánea, paisaxe sonora, antropoloxía, etcétera, etcétera. As conclusións da programación de Monumenta 2015 é que estábamos nun momento onde ou finalizaba o ciclo ou dábamos un cambio de 180 graus, basicamente, porque sí que había unha experiencia narrativa que estaba ben consolidada, pero había algo que pesaba, que causaba moito lastre, e era a parte de representación, a parte musical. Había uns excesivos recursos dirixidos á produción de concertos e tamén comprobamos como as actividades ao aire libre funcionaron moito mellor que as actividades en interiores, así que prácticamente non fixemos ningunha no 2015. O exemplo, bueno, aquí temos varias fotografías, un exemplo dunha actividade das 4 que fixemos.
trouxen a de Tourón, a do Parque, o Xacemento Arqueolóxico de Tourón, que nos coincidiu un día de moitísima auga, a finais de agosto, moitísima auga, onde fixemos unha serie de actividades tanto no pobo como no Xacemento Arqueolóxico. Dúas das ideas que bueno, saímos máis satisfeito delas foi como, grazas á participación de Ángel Cerviño, fomos capaces de integrar no mesmo discurso a arte rupestre da idade do bronce ou do ferro, coa arte contemporánea e o land art, é dicir, como dúas artes separadas por 3000 anos, sin embargo, pódense integrar no mesmo discurso. E aquí abriusenos unha nova porta e é como desde o presente podemos contar o pasado con outro tipo de asentes que aportan ideas e matices totalmente diferentes, como pode ser neste caso un experto de arte contemporánea falando de land art, que é un arte, é unha expresión artística que ten moito que ver coa natureza e cos recursos máis próximos. A outra intervención que foi moi bonita foi outro artista contemporáneo, neste caso de música, como é Carlos Suárez, que fixo dentro do que é a paisaxe sonora do Castro pois unha experiencia cun arpa eólica, que é un tipo de instrumento que se move co vento, non precisa ser tocado. Ben, xa podedes comprobar que son ideas que se van ensamblando e que nos vamos experimentando, porque actividades alrededor dun castro, por exemplo, ou de petroglifos pode haber moitas. O que trata de Monumenta é de experimentar con determinadas aportacións para que contar de forma diferente o patrimonio. E a partir de aquí, bueno, chegamos ao 2016. No 2016, directamente, xa, grazas á colaboración da Consellería de Cultura, dixemos que non había máis música. Non había máis música amplificada, electrificada, con produción técnica. Sí que seguía e sigue habendo música, pero é música no sentido trovador e joglar do término. Música a pelo, música acústica, música sin microfonía, música sin electricidade. Isto nos permite, ou nos permitiu durante Monumenta 2016, facer 3 actividades con músicas en sitios moi insospeitados. Por que? Porque había, neste caso, un dúo ou un solista que levaban os seus instrumentos e determinábamos que había que facer unha parada nun sitio determinado e ali se tocaba unha ou dúas cancións. É dicir, seguía habendo música, seguía habendo a parte de representación, pero nos destinamos todo o presuposto á parte de divulgación. Co cal, volvimos a recuperar os 8 itinerarios, as 8 andainas. A partir de aquí houve un subtítulo diferente, xa non era divulgación do patrimonio restaurado, senón que empezamos a chamarlle Andar con Arte. E a partir de aquí tamén se integrou, bueno, na edición anterior do 2015 integrouse Tomos, e algunhas conclusións do 2016 así para rematar. Efectivamente, no momento en que eliminamos a parte musical, o ciclo agora si tiña personalidade e ten personalidade propia. Xa non se nos pode dicir que nos parecemos a un Xacobeo, que nos parecemos un Vai de Camiño, a un espazos sonoros, etcétera, etcétera. Agora, nestes momentos, toda a divulgación de Monumenta xira arredor das andainas. Ese é o seu eixo vertebrador, a súa idea principal. Efectivamente, o éxito de público continuou, todas as andainas, salvo aquelas que fixemos con aforos limitados, por exemplo, na Fonsagrada a 40 persoas e nos Cañóns do Mao, cun xeólogo, seguimos incorporando máis asentes. Pódese contar o patrimonio dentro do punto de vista do xeólogo? Sí que se pode. E máis, fíxonos unha demostración dunha disciplina non recoñecida chamada tapioloxía, que é como coñecer a evolución xeolóxica dun territorio a partir de leer e interpretar as pedras do muro. Que nos quedamos todos asombrados, claro, nos quedamos. Efectivamente, a xeoloxía pode contar a Catedral de Santiago de Compostela. Sí, se hai unha investigación detrás, sí.
fomos integrando e tendo máis flexibilidade, porque o feito de facer unha andaina te permite, o único freo ou límite que podes ter é a seguridade das persoas, que efectivamente cando visitamos a Fonsagrada controlamos moitísimo, ou nos cañóns no Mao tamén. Pero a partir de aí podes, alrededor do patrimonio podes contar absolutamente todo, casi podes recuperar ese concepto da historia sensorial, non? Da historia dos 5 sentidos. E todo sin saírse do propio patrimonio material e inmaterial. E, bueno, vou rematar a charla cos retos para a Monumenta 2017. Evidentemente, buscar máis institucións que colaboren, non somente por cuestións de recursos, sino porque non hai, insisto, mellor forma de divulgar que integrar. E moitas veces daste de conta como se están facendo cousas de forma illada que perfectamente poderían ter, non digo un mesmo paraguas, pero sí certa conexión ou transversalidade, e non estar todo tan disperso, non? Que é un dos grandes erros minifundistas que temos en Galicia, a desconexión. Unha vez que visitamos varios sitios durante o verán, sempre saímos coa pregunta: como será este sitio no inverno ou na primavera? E esa sí tamén é un obxectivo, evidentemente non en todas as andainas, pero polo menos coller unha andaina e facer unha visita noutra época do ano para contar exactamente o mesmo, pero con distintos convidados dentro do punto de vista do patrimonio. Seguir experimentando os formatos da andaina, seguir integrando a novos asentes culturais e ampliar a rede de expertos. E despois este último apartado que é promocionar os formatos de arquivo. Ben, eu tiña aquí uns links previstos, pero como non funcionan, simplemente vou expoñelos. Nos documentamos todo este traballo en imaxe e en audio. Que facemos con esa documentación? Nestes momentos estamos a traballar en 3 ferramentas, 2 delas coñecidas por todo o mundo, como son Pinterest, que é unha forma de clasificación de tabuleiros que te permiten integrar fotografías e textos de 500 palabras máis un link. É unha ferramenta de arquivo moi limitada, pero moi interesante, sobre todo para a internacionalización, é dicir, se colocas textos, ademais de en galego, en castelán e inglés, en francés, por exemplo. Facebook, aínda que parece que é soamente unha rede social, sin embargo, tamén é unha ferramenta moi interesante de arquivo, bastante interesante de arquivo, e estamos a traballar nunha nova ferramenta que se chama CeoGmap, que eu tiña aquí un exemplo, pero polo motivo que sexa creo que non vai. A ver se... non vai. Bueno, esta ferramenta ten como principio a xeolocalización con Google Maps. Está desenvolvida por xente que participou en Escoitar, e do que se trata é de... Funciona como Wikilogs. Wikilogs é unha ferramenta de rutas, para que nos fagamos unha idea. E esta... que non funciona o link, esta fai o mesmo, pero permite, así como Wikilog non permite meter arquivos audiovisuais, esta que se está preparando, que se presentou en setembro, sí que permite meter audio e vídeo. Co cal é unha ferramenta moi potente, porque ao mesmo tempo que se o localizas a ruta no territorio específico e metes o texto que consideres oportuno, máis os datos técnicos da andaina, podes integrar audio dos participantes e vídeo no caso de ter soporte visual. E para nós, eu sempre insisto ás institucións, cada vez que planificamos unha actividade, poder coller unha porcentaxe dese presuposto, un 5, un 10%, un 15%, e redirixir esa parte do presuposto hacia arquivo e documentación, debería de ser, dentro de todos os sectores culturais, unha parte innegociable do proxecto. O mesmo que se negocia, por exemplo, a seguridade, a produción material, etcétera, etcétera, moitísimas actividades moi interesantes que se están facendo por todo o país durante todo o ano quedan en nada
porque non se dirixe unha parte dese presuposto hacia o arquivo e a documentación. Fundamental, planificar un porcentaxe, por moi mínimo que sexa, dentro da xestión cultural. E ese é o paso no que estamos e que, bueno, de momento acumulamos toda a información con seguinte risco de ter audio e vídeo nun disco duro, por eso utilizamos ferramentas libres, vale, poden ter todos os defectos do mundo, pero polo menos están aí e nunca se van a perder. Mentras nós estamos a traballar con algunha plataforma un pouco máis seria, como a que vos comentaba, para integrar pois moito dos audios que temos con todos os participantes que xa levan estado con nós durante 4 edicións, documentos fermosísimos e moi interesantes que canto antes os arquivemos e os difundamos, moito mellor. E xa non me estendo máis, que xa bastante falei.